Galicia por diante, con Kiko Novoa, na Radio Galega. Quisiera cantar en homenaxe os que están lonxe desta nación que os veu nacer e que un día o alma ferida. É unha imprescindible en calquera torreiro que se precie un artista dentro e fora dos escenarios, que ama a súa profesión e que ama o contacto coa xente. Pasou máis dunha década dende que sacara o seu último tema, neste caso composto polo tamén artista Gabriel Fandi, que hai unhas semanas anunciaba deste xeito aquí no Galicia por diante. Para os satélites, para Lucía Pérez. De feito, mira, vouche dar unha exclusiva. Despois de 13 anos vai sacar a súa próxima canción, Pili Pampín. Eu tuve o placer de compoñerlle a canción, que ademais a min é algo que me enorgullece moitísimo, unha maqueta que tiña eu, e Pili escoitouna e dixo, isto encántame, e vai sair agora moi prontiño, o sea que non perdín o tempo. Quero vivir, vivir, vivir como a min me gusta, ca xente de sempre, no lugar de sempre, como a min me gusta. Quero vivir, vivir, vivir como a min me gusta. Por primeira vez vaime todo ben, cas cousiñas xustas. Non preciso dun avión pra voar por aí arriba, só preciso unha canción pra cantarche cada día. Non preciso dun avión pra voar por aí arriba, só preciso unha canción pra cantarche cada día. Eu quero vivir, bailar, facer as cousiñas simples son de nivel. Se estamos juntos pasando ben, é todo o que eu quería ter. Así quero vivir, ca xente de sempre, no lugar de sempre, como a mí me gusta. Non preciso dun avión pra voar por aí arriba, só preciso unha canción. E volver unha cousiña, Pili Pampín. Moi boa tarde, Kiko. Que volve home a lúa e chega antes home a lúa que ti facer outra canción ou que? Pois sí, Saca outra chico. canción? No, bueno, anónima, canción anónima, sí. 13 anos, chico. 13 Pero anos. seguín grabando, No, sí, claro, pasa sí, que eu actuando e todo isto. O enfoquei máis a verbena e gravei moito popurrí galego, moita copla, moita rancheira, pero inédito. Pero canción inédita, non? Inédito, tuvo que chegar Gabriel Fandi para este temazo. Como foi ese momento? Foi elo que che propón a ti? Pois Como mira, é? Porque é moi bonita, non? Sí, Esta relación. Nos coñecíamonos, témonos moito cariño, pero foi nun programa que gravamos aquí en San Marcos para a Televisión de Galicia, un Eventos G, que me viron un pouco baixa, tanto el como o seu manager como o Gochi, non? Pois igual tiña un día, porque no inverno son estou máis baixa do normal, sí. Acábase a mecha do branquico, a verdade é que estou máis apagada no inverno. E os 2 ou 3 días chamaronme preocupados. Digo, pásache algo, Pili? Sí, en serio, chamaronte? Sí, chamoume Gochi e dixo, te veo triste, te pasa algo? E eu, no, igual me collestes así nun momento tamén raro e tal. Mira, Gabriel fixo un tema que lle encantaría que cantaras. Eu deixamos coitar, encantadísima da vida. Además, quedamos para tomar un café e falamos todo eso. Escoitei o tema e dixo, vamos a ello. Sí, vamos a ello. Canción festeira de moi bo rollo, unha cumbia maravillosa sí, para bailar, que eu creo que o estribillo vai a pegar, se Deus quere. Esta frase, quero vivir como a min me gusta, sí, que é como empeza a canción. Sí. Eu con cousas xustas son feliz. Por non exemplo, me fai falta un avión, como te dicía. Como diz na canción, sí, non me fai falta un avión. Non son moi... Fai falta unha canción. Non son moi materialista. Gústame vivir cas cousiñas xustas, o que podo facer, e ter unida a familia, que é o que máis me interesa. Sí. Unha especie de declaración de principios tamén esta canción. Pois sí.
sabes, tal como está o mundo hoxe en día, con esas pequenas cousas, mentres que non che falte de comer e para pagar a Mi luz, madriña, é como máis está? que importante para Como min. está? Sí. Oi, que se sente cando unha volve gravar unha canción inédita cun vídeo espectacular que está xa nas redes sociais, que poden velo tamén se entran no streaming da Televisión de Galicia e na plataforma agalegaudio.gal, este vídeo maravilloso, non? Sí. Bueno, boteille moitísimas ganas porque teño dúas fillas maravillosas, a cales empuxa moitísimo de min. Están, bueno, xa ves a pequena, os titós e todo eso, é aquela... Ximena e Flavia, non? Ximena, Chámanse, sí, que a nomes moi pequena bonitos, Ximena e a maior é Flavia. A pequena é que me impulsa mamá redes. Eu son destas persoas que as redes teñolle pánico, son moi reacias, sí, é un arma de doble filo as redes. Eu non sei No, que pero eu vexote moito no Instagram, das fantásticamente. Sí, pero a pequena que me machaca. Mamá, vamos facer tistós, pero non sei. Mira como bailan, Sí, bueno. serán artistazos. Prepararon a ela su titó para o videoclip, para o tema, xa o temos todo montado. Como é tamén traballar coas túas, bueno, cas túas fillas que faz moitas cousas empuxadas por elas, Sí. pero fan unhas cousas moi bonitas en Sí. Instagram, pero facer un videoclip, este é o primeiro videoclip, non? Que fixeches con elas. que fixen claro. con elas, sí, E como sí, se sente unha facendo algo coas fillas? Bueno, maravillosamente ben. Ademais, elas machácame, son as que machacan. Vamos, mamá, por isto, que ten que salir. E fago moitísimas cousas hoxe en día porque elas apurran de min, sabes? Sí. Sí. E tivestes que ensayar moito ou que? O que pasa que súa nai é negada po baile, non a Deus non a dou po baile. Por máis que quixen ensayar un titó, non son capaz. Bueno, Cal delas ten así máis pinta de acabar sendo artista? Ou as cantante, dúas ou ninguna? bueno, non podo contar moito, pero cantante é maior. E a pequena Cal é a maior, Ximena? Flavia. Flavia. E a pequena redes sociais, eso é o dela. Eso dela. Sí. Hola, son Ximena. E nada, unha anécdota así que vos poda contar coa miña nai, a verdade é que teño moitas. Con ela ninguén se aburre. Pero así recentemente, xa aproveitando que saiu hoxe a canción, unha delas pode ser cando gravamos o videoclip, que a verdade levounos todo o día, dende as 10 da mañán hasta as 10 da noite que chegamos a casa. Explotación Foi infantil. un momento moi divertido con miña nai, e ademais emotivo, porque, bueno, miña nai xa fai 13 anos que non sacaba ninguna canción, foi un momento maravilloso, ademais nunca tivera así un videoclip como tal, entón foi toda unha experiencia. Ademais, sempre houbo esos momentos de tensión, porque miña nai, como sabedes, é pésima po baile, tivo que aprenderse aí un baile correndo, xa que non o practicara antes, como sempre. E nada, a verdade é que berrei bastante con ella, pero bueno, logrounos sacar a súa maneira, é dicir a súa maneira. Logo tamén ese momento de estar as tres, e ademais de todos os demás que nos acompañaron, amigos da miña nai, María Mera, Gabi García e Isi, increíbles. A verdade é que o trato con ella foi increíble, dá gusto ver que persoas do seu entorno tratan tan ben. Que dicirvos, ojalá a canción teña o éxito que se merece. Miña nai merecese todo, e non o digo porque sexa miña nai, senón porque como persoa increíble. Penso que todo o mundo pode tomar referencia dela, é unha persoa da cabeza aos pés, loitou moito para estar onde ten que estar, e penso que aínda non ten todo o que se merece, e de verdade non o digo porque sea a miña nai, senón porque de verdade o sinto así. E nada, un bico enorme para todos, e espero que vos guste. Hola, son Flavia, e despois de moito pensar, porque coa miña nai son anécdotas todos os días e bastante graciosas, vou contar unha de cando era pequena e íbamos Conta. de camiño ao seu estudio de grabación. Eu cada vez que tiña que entrar no coche tiña que escoitar un CD de cancións, pois, varias. E ela, xa que estamos aquí, non, é partidaria de escoitar a radio. Non é nin de Spotify, nin de YouTube, nin nada. Ela que quere é escoitar a radio. Ben feito. E, bueno, eu quería escoitar o CD, obviamente. Colleu tal cabreo, porque eu enfadeime de tal maneira, que non se lle ocorreu outra cousa que abrir a ventá, coller o disco e lanzalo po medio da rama. Po ali quedou no medio do monte. Eu sei que sentiuse moi mal despois deso. Voltamos para ver se non estaba o disco. O disco non estaba. Eu tería sobre uns 7 anos ou así. No momento pasei non moi mal, pero agora a verdade é que o recordo como unha anécdota maravillosa, super graciosa. A verdade é que me marcou moito. Entón, nada, moitísimas gracias por contactar tanto comigo como coa miña irmá Ximena. E nada, mando vos moitísimos bicos dende aquí.
Grazas, Ximena, Flavia, que son, Ay, que son bonito, de verdad. encantadoras. Sí. Ay, que me emocionei e todo. Pero que fixeches con ese CD? Pois mira, Boa, é unha cara oculta en Pilipampín, cada vez, coita, cada vez que montábamos no coche era ese CD, a toda mecha. Eu no coche non soporto. Pero cal era? Que... Eu non me acordo, era de varios artistas, a todo volumen, bueno, eu que tampouco era meu día aquel día, e todo compa, hasta abrí a ventana, tirei un compa pola ventanilla do coche. Sí. E bailar, que dicía que era Flavia, non? Que dicía, de bailar que... A ver, Ximena dicía de Ximena, bailar. iso, Sí, sí. xa che digo, De Kiko, bailar. Deus non me chamou para baile, chico. Dou outras virtudes, pero do baile sí que non. Tamén ten que ser bonito e emocionante para un artista, o que significa ser artista, botar tanto tempo fora da casa, Sí. facer cousas Sí, e ver que estas dúas rapazas son o suficientemente maduras como para entender a vida dun artista. E non? teño a sorte de que, bueno, a maior ten 24 e 18, que son dúas nenas maravillosas, sanas, que non me Maravillosas, deron sí. nunca problema de ninguna clase e que sigan así. Que ben. Bueno, como se presenta este verán? Pois o verán como Sen parar. sempre, moi Esta ben. fin de semana sí, fin de semana tamén. Bueno, empezamos o 18 xa. O 18, sí, pero bueno, durante o verán. Boi morto, empezamos xa a temporada. Eu teño que dar as gracias ás comisións de festas, porque ti sabes, cada día costa moitísimo máis facer unha verbena. Eu estou moi agradecida porque o verán sempre me sale moi bonito, moi bonito. Creo que hai nestes momentos 34 actuacións xa Wow. para este verán e que sigan saindo máis, que já teño mecha para largo, E esa sensación que contas dos nervios propios dun artista cando sabe o escenario, Sí. un minuto antes, que dice que sei que estou facendo aquí, meterme nisto, non hai tanta xente que está agardando Moitas millor de veces ti. eu penso, porque eu Pénsalo. sou moi nerviosa e teño algo de pánico escénico sempre. Pero son das que digo que o día que me pase ese pánico escénico, deixarei de cantar. Darame de lado todo, sabes? Como teño, eso sí sabe todo o mundo, 30 veces antes de cantar tamén. Sí. Teño o meu ritual, non? De baixar 30 veces antes de cantar, dese pánico escénico, pero bueno, que che subo ao escenario e na primeira canción xa me pasa todo, non? Pero son cosas que non podo remediar. E cando ves a xente que agarda o mellor de ti, que está mirando ademais nun torreiro onde tes o público que está ao milímetro de onde É estás, que por eso como mismo esa sensación? a responsabilidad que tes de non defraudalo, que todo saia perfectamente, que lle guste o que estás facendo. Eu podo presumir de verdad, de todo corazón, de que teño un público que me sigue, que é maravilloso, é respetuoso. Eso para min é moi importante. Sí. Tamén teño detractores que si non sería moi aburrido, Bueno, a por ver se me favor. entendes. Home, As haters cousas teñen que como estar son. aí. Che gusta ou non che gusta, pero están aí sempre. Nese momento no que unha está no escenario e está compartindo ese espazo con máis xente, a unha lle dá tempo a seguirse emocionando, deixarse levar, ou unha está tan concentrada en facelo ben, en cantar ben a canción, en non esquecer a letra, en que os músicos estean ben? Bueno, eso todo é un abanico que entra xa dentro de un, Xa. non? Que tea todo perfectamente, que che sala todo ben, as letras, pero tamén miras moito por o público e intentas interactuar o máximo con eles, porque para eso están aí, para verte, non? E sempre interactúan moi ben. Oi, sobre todo cando empezo co galo, cando cante 10, Aí ese clásico telo que cantar sempre, non? Bueno, eso é un tema que non podo sacar do meu repertorio. O sea, os que me siguen, que vayan ensayando o estribillo de... Sí. De Sí, porque cousiñas ainda hai xente xustas. vexo por aí que move a boca como non, hai que sabelo antes de... No, exactamente, teñeno que saber. Sí, Un sí, chega a sí. odiar unha canción. Porque chega a odiar unha canción algunha vez. Aburrila sí. Aburrida, dice, joder, outra vez, non? Aburrila sí. Pero non me pasa co galo, pásame con outra, non che vou dicicar, pero si me pasa con outra. Pero co galo no, porque o galo é especial. Non conciban, creo que non concibe nadie o Pilipampín sin o galo. Bueno, e a tele. A tele A que tele. esa vena televisiva que ten Pilipampín, que non sempre se ten, unha pode ser unha gran artista no escenario, pero non ter ese atractivo diante da cámara, non? Ti senteste moi cómoda e segues gozando. Porque son eu. Non hai outra cousa. Son eu mismamente, Kiko. Non fago outro papel que non sexa o que é ser eu mesma. Agora que temos unha eclosión de artistas, de rapazada que está facendo cousas extraordinarias, Maravillosos, como Ortiga, maravillosos, fixeches unha sí. cousa tamén Sí, moi sí, atrevida, sí. moi ousada. Que lle dirías a todos estes que están empezando? Porque claro, despois de décadas no escenario, o complicado non é coller un micrófono, digo eu, non? É sair cun éxito do galo, senón estar ano tras ano recibindo a chamada de comisións de festas. Iso é ese é o maravilloso, mérito. sí. Eu que, sobre todo esta xente nova que está empezando,
que xa está arrasando, a verdade é que é maravilloso, que sigan traballando, que se empeñen, si lle gusta o que están facendo, que poñan todo o seu empeño, que loiten, que crean de verdade o que están facendo e que tiren pa diante, porque aquí hai un abanico de posibilidades para tanto cantante que ainda ten que salir máis, porque aquí temos unha materia prima espectacular. Temos as millores orquestas, as millores grupos, os millores tríos, dúos, solistas. Bueno, ainda teñen que salir moitos máis, de verdad que sí. Cousiñas xustas, que é o tema que hoxe estreamos aquí neste Galicia por diante con Pili Pampín. É que me dis do videoclip, por Bueno, Dios. videoclip, e che pregunto, esta é a casa, a túa casa? No, teño que dar as gracias desde aquí a Casa Rural Bodega, os Areeiros en Vilaboa, que desinteresadamente nos deixaron a súa casa Pero para... toda de... Sí, é unha casa rural espectacular, maravillosa, e logo tuve a gran sorte de que están no videoclip María Mera, Isi, Paco Lodeiro, Gaby García, Gabriel Fandi. Bueno, foi un gustazo traballar para todos eles, de verdade. E quen fixo as pastas que se ven aí as... Paco Lodeiro é máis seu. Pero, a ver, no, A ver, nada, vese Paco, no que vídeo, vas a pero decir? son capurrianas feitas xa compradas no Gadis medio hora Non antes. descubras todo, va. Pero das xa... Ai, que Dásche malo, ben, cociñar. Me encanta. Sí? Sí. O Que se pa- che dá? Que o que mellor se che dá? Pois de todo. De todo? Fajo un polo ao forno que te mueres, unhas lentejas, Sí? unha fabada. Sí, toda comida lai. Así estou. Pero cando xuntas fas ti a comida ou prefires... Mamá é máis eu. Claro. Sí. Mamá é unha gran cociñeira. Eu que sei no por ela. Ten que ser tamén moi bonito facer un vídeo con amigos, non? Con... Totalmente. E divertirte con amigos que aquí Sí. nesta vida vimos a divertirnos tamén. Sí. non? Podo presumir e digo con toda a boca ben grande que teño unha cantidad de amigos dentro do noso mundo, Kiko, que é maravilloso, de verdad que sí. Sí. Cal é o próximo? Onde te imos ver próximamente, Pili? A noite estou no Land Rover. Esta noite está no Land Rover. Con Pero que me sorpresón, contas? con sorpresón, Kiko, non podo Sorpresón? decir. Sí, con sorpresón. Pero por onde vai ir o sorpresón? Ai. Pa que o hai que velo, vexades, hai que ás velo. 10:45, empeza o Land Rover, Esta maravilloso. noite. Aí facedes un bo dúo tamén ti e Roberto, témonos moito cariño. Sí, verdade que sí. é un tipazo. de verdad Motivo que sí. máis para ver o Land Rover esta noite. Quedamos coa música. E mañá no termómetro tamén, xa que estou Pero xa... estás en todos os sitios, Ai, Pili. bueno, que ahora... Ti necesitas un xefe de prensa. Ai, sí, totalmente. Pon- Teño a cabeza Douche o como un teléfono bombo. agora. Que Isto xa- teño a cabeza como un bombo, créeme. Quero vivir como a min me gusta. Ca xente de sempre, no lugar de sempre, como a min me gusta. Quero vivir como a min me gusta. Por primeira vez vaime todo ben cas cousiñas xustas. Non preciso dun avión pra voar por aí arriba, só preciso unha canción pra cantarche cada día. Non preciso dun avión pra voar por aí arriba, só preciso unha canción pra cantarche cada día. Eu quero vivir, bailar, facer as cousiñas simples son de nivel. Se estamos juntos pasando ben, é todo o que eu quería ter. Así quero vivir, ca xente de sempre, no lugar de sempre, como a mí me gusta. Non preciso dun avión pra... Radio Galega. Onde estás ti?